Aurelio Prado hizo hoy balance de la campaña realizada por esta formación política. Dio por segura la presencia de Anova en el Concello tras la jornada electoral del domingo. Que nos hai un ano presentamos alegacións ao Presón, nos, Anova, xente da Anova, presentou alegacións aos orzamentos do Concello, nos, a xente da Anova, tivo reunións con distintas AMPAs, distintas asociacións de veciños, é dicir, somos novos en presentarnos, pero xa temos certa tradición e certo percorrido no contacto con asociacións. Así a todo, empezamos cunha porcentaxe moi moi baixa de voto, con un nivel moi baixo de coñecemento, e cremos que somos prácticamente a cenicienta destas eleccións municipais, somos a gran revelación. Estaremos a partir do día 24, sin menor dúbida, dentro do Concello.